Hoxe temos o maravilloso mundo dos parques naturais de Galicia. Vexo moito interés. Estes 6 espazos naturais de Galicia. Podes vir un momento, que te están chamando? Un momento, continuade vos facendo algo sobre este tema que eu volvo cando poida. Ah, ya. Venga, va, unas partiditas de impostor. Empieza David. Dunas. Natureza. Ecosistema. 6, dade unha volta. Proteger. Vegetación. Excursión. Tranquilidade. Verde. Senderismo. ¿Y por qué se ríen? Menciña. Toxo. Musgo. Lontra. Fraga. Carballo. Biodiversidade. Montaloio. Chuvia. Venga, va, votamos en 3, 2, 1 ya.